Aí temos os protagonistas desta primeira prova do Campeonato Galego de Pista Corta. Miguel Ángel Granado do Celta Atletismo, Jorge Moro do Mariña Atlético e Víctor Gallego da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Ao mesmo tempo que vemos a saída dos 3000 metros lisos, Alex Sierpes do Vicky Foods Athletics, Iker Fernández do Lucus Caixa Rural, un incombustible Adrián Lagotizón. Temos tamén da Sociedade Gimnástica de Pontevedra Carlos Portopazos, un dos grandes favoritos hoxe. Mario Rodríguez Costas do Real Club Celta, 8.25 este ano para o atleta céltico. Temos tamén David de la Fuente, Axever Díaz, Teo de Frutos, Armada Céltica, Axever Díaz, 8.26 de mellor marca persoal, o atleta céltico co dorsal 196. David de la Fuente aí o temos. Hugo García Souto, Atletismo Portugalete, Alejandro Santos Alrover, da Sociedade Gimnástica, Enrique García Boente do Lucus Caixa Rural, completando estes 11 atletas que tomarán saída nestes 3000 metros lisos. Primeira carreira deste Campeonato Xunta de Galicia de Atletismo en pista curta. Hoxe sábado 14 de febreiro, sábado de Entroido, sábado de San Valentín, nestas pistas de Expo Ourense. Saída válida destes 3000 metros lisos. Con Carlos Porto tomando posición xa. Mentres é Alex Sierpes o que tira do grupo nestes primeiros metros, onde xa escoitamos os aplausos das bancadas. Mentres Miguel Ángel Granado inicia a súa defensa do título de campeón galego absoluto de peso. Lanzamento válido por enriba dos 15 metros para o atleta céltico. Hoxe un único representante do equipo vigués, ante a ausencia do gran capitán de Fernando Paredes. Mentres continúa esta proba dos 3000 metros lisos, Alex Sierpes, Carlos Porto, seguido da Armada do Lucus Caixa Rural de Enrique García e Iker Fernández Codesido. Todos tomando posicións estratégicas para que, chegado o punto, pase a dominar a táctica. 13.97 para Miguel Ángel Granado neste primeiro intento. E aí vemos esa cabeza de carreira, Alex Sierpes, Carlos Porto, Iker Fernández Codesido, David de la Fuente, con Carlos Porto agora a cabeza, o atleta vigués, un dos nomes propios do noso deporte nos últimos anos, por a súa presenza nas ligas nacionais, nos campeonatos galegos, nos campeonatos nacionais, encarando un novo paso pola liña de meta e de saída, neste caso dos 3000 metros lisos. Aí temos lanzamento de Jorge Moro, este saltador reconvertido agora en lanzador. De Sabelina, lanzamento de peso hoxe, que celebra o seu lanzamento válido. Que ben pode valer hoxe un metal absoluto. Vamos ver este primeiro lanzamento de Jorge Moro, que vai ser de... non creo que chegue a 10 metros, pero bueno, dende aquí engana bastante o ángulo. 9.90. Pois aí temos os 9.90 de Jorge Moro, que lle garanten un posto no caixón.
E o paso polo 1000. Con David de la Fuente tomando a cabeza de carreira nestes 3000 metros lisos. Cando xa levamos un tercio da carreira. Imos coñecer tamén os participantes nesta pértega masculina. Diego Martínez Vila, da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, 4:11. Como mellor marca persoal, Joel Santana, unha das grandes promesas do atletismo celta, 3:45 de mellor marca persoal. Do Club Atletismo Santiago, David Moreno Martín, 4 metros de mellor marca persoal. Do Club Atletismo Sada, Daniel Francisco Jiménez Iturralde, 3:42 como mellor marca. Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Matías Moldes, 4:30 este ano como mellor marca da tempada de persoal. Tamén do Sada, Tomás López Vizcaíno, 4:70 como mellor marca. O gran favorito, Pablo Fernández Manzano, 4:86 para o Céltico, residente en Madrid. E por último, Miguel Carvajales, 4:62, o atleta do Club Ourense Atletismo, que hoxe xoga na casa e que serán os primeiros protagonistas desta mañán de sábado de Entroido, mentres os 3000 metros lisos van collendo ritmo, van collendo forma, con David de la Fuente poñendo xa un ritmo moitísimo máis exixente, sen ninguén que lle colla a remuda. Sigue lanzada a carreira destes 3000 metros lisos con David de la Fuente, con Alex Codesido, con Carlos Porto. Aí temos a Jorge Moro. Hola, Jorge. E seguimos cos 3000 metros lisos con David de la Fuente. Moitísimo desgaste para o atleta do Playas de Castellón. 5:30, 5:32 agora mesmo. Está sendo unha carrera moi rápida dos 3000. Van quedar moi preto dos 8 minutos. Aí vemos o recordman galego, a Víctor Gallego, no lanzamento de peso. Máis de 20 títulos galegos absolutos nos seus brazos, nas súas pernas, nas súas costas. Lanzamento válido para o capitán gimnástico, 13:36 no primeiro lanzamento. En segunda posición, mentres David de la Fuente sigue liderando estes 3 kilómetros. Alex Sierpes, Iker Fernández, Carlos Porto. Tamén o grupo perseguidor pelexando por conseguir as súas mellores marcas hoxe. Pero aí vemos a David de la Fuente a piques de dobrar xa a Sever Díaz tamén. Últimas 2 voltas para a cabeza de carreira. David de la Fuente, Alex Sierpes, Iker Codesido. E vemos os últimos 300 metros para David de la Fuente.
Imos escoitar o toque de campana. Sprintando o atleta do Playas de Castellón, 8.03.37 de mellor marca persoal, 87, perdón, que amplía agora mesmo a súa vantaxe sobre o segundo perseguidor. Sensacional o final que está facendo David de la Fuente Gómez. Primeiro campeón galego de hoxe deste sábado 14 de febreiro, 8.06, máis ou menos, non se parou o crono. Alex Sierpe, segunda posición. Eiker Fernández codesido do Lucus, medalla de bronce. 8.18 no caso de Carlos Porto, 7 segundos a súa mellor marca desta tempada. Vemos aí entrando o resto de atletas. Estamos vendo tamén, escoitamos o berro de Adri Lago Tizón, do atleta vigués. Mentres Miguel Ángel, un forte aplauso tamén para Axever Díaz, que está entrando agora na recta principal, na liña de meta. Aí vemos a Víctor Gallego para o seu terceiro intento, 14.06 como mellor marca polo momento. O recordman, o capitán, o campeón perenne do lanzamento de peso. Lanzamento válido. Non, anulou, non lle gustou a Víctor Gallego este derradeiro intento antes da mellora. Último intento, que non derradeiro. Conversando con Miguel Ángel Granado, o venezolano, nas filas do Real Club Celta Atletismo, un clásico xa destes campeonatos, destes invernos en Expourense, o noso caribeño. Unha proba de hoxe do lanzamento de peso con bastante menos representación do que acostuma, comparado con outros anos nos que, bueno, sempre a pelesa polas medallas está por enriba dos 13-14 metros, a mellora sempre por enriba dos 11 metros, pois, bueno, estes son os homes que non quixeron fallar hoxe nesta cita de Expourense, neste campeonato galego absoluto, e hai que recoñecerlles o seu traballo e a súa disposición para dar lustre a un campeonato que non sempre se valora como debería. Sempre hai moita xente que non quere vir, pero que segue sendo a proba máis importante do calendario atlético autonómico durante a tempada de inverno. Imos coñecer as atletas participantes nesta segunda carreira, os 3.000 metros femininos. Temos aí a de Brito Paniagua do Club Atletismo Pino. Tamén está Mencía Álvarez, da Gándara. Aí seguimos Mencía Álvarez da Gándara, como dicíamos, xovencísimas atletas, as que abren as primeiras calles. Estela Díaz do Lucus Caixa Rural, un dos nomes propios deste inverno. Eva Piñel Lorenzo do Deliquia, 9.44.61 como mellor marca persoal. Extraordinario estado de forma da atleta do Rosal.
Vemos a Begoña Domínguez Montes do Ourense Atletismo, outra atleta que este ano ten a súa mellor marca persoal nesta tempada de inverno. Seguida de Claudia Pérez de Juan Gómez, tamén do Ourense, atleta local, 10.29.95 como mellor marca. De Mecupani Agua Rodríguez, tamén do Club Atletismo Pino. Sabela Nieves da Gándara, outra das favoritas hoxe, Marina Porteiro de Loño da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, unhas atletas máis destacadas tanto na pista como na ruta nos últimos anos na nosa comunidade, tamén fora dela. Sabela Inés do Campo Gamarra, que non aparecía na lista de saída. Lía Núñez Carrascal. Aí temos a Atlética Lucense. Aí temos a todas listas para estes 3 kilómetros, estes 3.000 metros lisos. Primeira proba feminina do Campeonato Xunta de Galicia Atletismo Absoluto 2026. Saída válida con Eva Piñel collendo posición xa. Mentras vemos de novo a Jorge Moro no lanzamento de peso. Quinto intento, 10.26, le basado atleta coruñés. Un apelido ilustre do noso atletismo. Nas carreiras, nos saltos, agora tamén nos lanzamentos, a piques de sumar un novo metal. Mentres vemos primeiros compases destes 3.000 metros lisos femininos, con Eva Piñel na cabeza de carreira, con Sabela Martínez, as irmás Paniagua e Inés do Campo Gamarra. Ese grupo de cabeza de carreira. Lanzamento longo de Miguel Ángel Granado, atleta céltico. 15.23 como mellor lanzamento ata agora, pero parece que neste quinto intento marchou por enriba dos 15.50. O caribeño que lidera agora mesmo esta proba do lanzamento de peso. Vamos a ver a medición. ...14.70, pois enganou o ángulo dende aquí. Mentres vemos a Sabela Martínez deixando
a cabeza de carreira para Eva Piñel. Nos 3000 metros lisos. 3:20 van agora mesmo de carreira. Mentres vemos o derradeiro lanzamento de Víctor Gallego, que se parece que vai a quedar nunha segunda posición, que engadirá un novo metal ao seu palmarés. Lanzamento nulo co que se despide o capitán gimnástico, que saúda a cámara e que xa coñecemos o reparto desas 3 medallas de lanzamento de peso. Mentres vemos en pantalla o novamente campeón galego absoluto, Miguel Ángel Granado, o lanzador do Real Club Celta Atletismo. 15:23 como mellor marca hoxe. Mentres nos 3000 metros lisos vemos un cambio importantísimo de Inés do Campo na cabeza de carreira, que estira o grupo. 5:42, 5:43, 5:44. Eva Piñel, que vai quedando un pouquiño máis rezagada neste grupo de cabeza de carreira. Aí vemos os 3 medallistas, Jorge Moro, Víctor Gallego, Miguel Ángel Granado, saudando a cámara. 3 lanzadores protagonistas hoxe. Mentres vamos a intentar seguir os últimos metros, últimas voltas. Un saúdo aos meus compañeiros aí do lanzamento de peso. Imos ver os últimos metros, últimas voltas e o desenlace destes 3000 metros lisos, onde Inés do Campo parece que está facendo valer o seu ataque como definitivo. Atleta doadas o barco. 7:21, 7:22. A falta de 3 voltas, co cal pode estar moi preto dunha nova marca persoal, aínda que está tendo bastante tráfico coas dobladas. Aí a vemos adelantando a Estela Díaz do Lucas Caixa Rural, entre outras. Segunda posición para as irmáns Paniagua Rodríguez do Club Atletismo Pino, de Brito e de Mecu. Aí continúa Inés do Campo, máis líder, máis preto de ser campeona galega absoluta. Últimos 400 metros, 8:11.
8:11. 70 segundos para intentar mellorar a súa mellor marca persoal. Escoitamos o toque de badalada para Inés do Campo. 8:49, 8:50, 8:51. Vai estar moi xusto para esa mellor marca persoal. Últimos 150, últimos 50 metros. Que se escoita a ovación desta primeira campeona galega do día, de Inés do Campo. 9:20, 9:21, 9:22. Sensacional a carreira de Inés do Campo. Imos a ver a segunda posición e as medallas para as irmáns Paniagua de Mecu, segunda posición, e de Brito Paniagua Rodríguez, terceira. Eva Piñel entrando en cuarta posición. Medalla de chocolate para atleta do Deliquia. Aí temos a campeona galega Inés do Campo Gamarra, que nas últimas voltas acusou un pouco ese desgaste co tráfico das dobladas, pero que quedou a centésimas, a décimas de igualar a súa mellor marca persoal. Saudando a cámara a nosa campeona galega dos 3000 metros lisos.
Bueno, temos aí os resultados dos 3000 metros lisos. Con mellor marca persoal para as irmáns Paniagua Rodríguez, para Eva Piñel, para Lía Núñez, para Estela Díaz e para Mencía Álvarez. Creo que moi poucas veces temos visto nun campeonato galego unha proba na que tantísimas atletas fixeran a súa mellor marca de sempre na distancia e moitísimo menos no fondo. E Inés do Campo, que tirou en solitario durante o último kilómetro prácticamente na súa totalidade, e que se non fose por ese tráfico de dobladas, pois probablemente tería mellorado eses 9.22 que ten como mellor marca persoal. Xa temos 3 podios, lanzamento de peso homes e as dúas carreiras dos 3000 metros lisos.
E imos coñecer os participantes nesta primeira semifinal dos 60 metros lisos masculinos. Lembramos, califican os 2 mellores postos de cada serie, os 8 mellores tempos. Pola rúa número 1, Aarón Pérez Giraldo, do Adas o Barco, 6.95, mellor marca persoal este ano. Dos atletas máis rápidos entre os inscritos. Rúa número 3, Mateo Refojo Justo, do atletismo Rías Baixas, 7.01 este ano de mellor marca persoal. Rúa número 4, póñanse en pé, por favor. Unha lenda do noso atletismo, un incombustible, un icono do Celta Atletismo, Miguel Gómez Rodríguez. O profesor, enseñeiro, veterán céltico. Aí o temos, saudando a cámara. Iker Salgueiro, tamén do Celta Atletismo, 7.31 de mellor marca persoal para o velocista celeste. Gabriel Parga, do Ourense, 7.33 como mellor marca persoal este ano. Rúa número 7, Pablo Ruiz Santos, do Ribeira Atletismo, 7.14 de mellor marca persoal. E pola rúa número 8, Nicolás Ezequiel Saavedra, do Rías Baixas, 7.44. Especial atención ás rúas número 1, número 3 e número 4. Tamén rúa número 7. Pero poñemos o foco, como dicíamos, califican os 2 mellores e os 8 mellores tempos para a final. Saída válida, rapidísima. Rúas número 1 e número 3, como era de esperar. Vamos a repetición. Vemos o salto sobre 2.
sobre 3,81 de Diego Martínez Vilas. Aí está o atleta da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, fichado esta tempada. Primeiro intento. Salto nulo. Escoitamos ao silbato, o asubio dos xuiz de saídas. Así que imos a presentación desta segunda semifinal dos 60 metros lisos masculinos, na que participarán pola rúa número 1 Adrián Pérez Souto do Capex, un dos grandes velocistas galegos da última década. 6,80 como mellor marca persoal, 6,95 esta tempada. Rúa número 2 do Riazor Coruña, Antón Cillero Seoane, 7,01 para o velocista coruñés. Rúa número 3, Diego Liñares do Club Atletismo Santiago. Rúa número 4, Guillermo Piñeiro da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, 7,32 no seu caso como mellor marca persoal. Rúa número 5, Daniel Cariñena do Club Atletismo Sada, 7,33 de mellor marca personal. Compañeiro de clube, rúa número 6, Lucas Bujía do Club Atletismo Sada. E de novo do Riazor Coruña, Lois García Vales, 7,14 de mellor marca persoal. Máxima atención a rúas número 1 e número 2 para Adrián Pérez e Antón Cillero. Saída válida, triunfo para Adrián Pérez Souto. Segundo clasificado o velocista do Riazor Coruña, Antón Cillero. Pero imos coñecer primeiro os participantes da longitude masculina. Xian Casal Fernández do Celta Atletismo aí saudando. Aí está, Xian Casal Fernández, 6,48 de mellor marca persoal. Imos co siguiente, Unai Loureiro Arrojo do Riazor Coruña. Besito para a cámara do atleta coruñés, 7,27 de mellor marca persoal. Juan Piñeiro do Club Atletismo Santiago, 7,32. Samuel Van Garancei do Atletismo Ourense, 6,12 de mellor marca persoal. Este xovencísimo atleta. Daniel Cariñena do Club Atletismo Sada, recién chegado dos 60 metros lisos, 6,77 mellor marca persoal. Guillerme Vicente Vaz da Asociación Deportiva CAR, besito para a cámara tamén do atleta de Redondela. Bruno Castro Pereira. Aí temos o gran favorito Sergio Coello Berreco da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, 7,85 de mellor marca persoal. O saltador das filas gimnásticas polo Ourense, Daniel Cariz González, 6,08 de marca persoal. Outro atleta novísimo
Diego Míguez, a Sociedad Gimnástica de Pontevedra, 7.31 de mellor marca persoal. En último lugar, Raúl Cortizo, 7.50 de mellor marca persoal, o atleta tamén da gimnástica. Estes son os homes que lo dictarán polo triunfo, pola gloria, polas marcas, neste salto de longitude. Aí vemos os atletas xa clasificados. Adrián Pérez e Antón Cillero, 7.02, 7.06. Mellor marca persoal para outro velocista do Riazor Coruña, Lois García Vales. Terceira. Aí temos a terceira semifinal dos 60 metros lisos. Anxo Bascoi Piñeiro, do Marinel Atlético. Estamos tendo un problema técnico coa imaxe. Aí temos de novo Eloi Vázquez Vázquez do Atlética Barbanza na rúa número 2, rúa número 3, Joel Santana do Real Club Celta, atleta participando tamén no salto con pértega. Lois Corral Mosquera na rúa número 4, velocista do Club Atletismo Narón, 7.03. Xunto con Eloi Vázquez, as marcas máis destacadas nesta semifinal. Rúa número 5, Joel Sono Abeso do Ourense Atletismo. Rúa número 6, Ian Ríos do Coruña Comarca. Rúa número 8, Sebastián Bascoi Rentería, tamén do Coruña Comarca. E pola rúa 8, Martiño Salgado García, o velocista e saltador do Real Club Celta, que pecha esta terceira semifinal. Escoitamos ao subío do Suiz de saída, así que imos baixar a música e quedar as súas ordes. Saída válida nesta terceira semifinal. Primeira posición con 6.95, case a súa mellor marca persoal. Eloi Vázquez Vázquez, da Atlética Barbanza. 6.94 finalmente, vento válido para o atleta do Barbanza.
Parece que imos ter novamente bastantes marcas persoais, mentres imos coa presentación do concurso do salto de altura feminino. Proba na que participarán do Club Atletismo Rías Baixas. Dende outro lado imos ter que comezar. Aí temos Celia Couto do Atletismo Rías Baixas, atleta con un 54 de mellor marca persoal. Vemos a Sara Faraldo do Club Atletismo Sada, un 63 para atleta coruñesa. Carmen Faure Manivesa do Club Atletismo Narón. Xovencísimas todas as atletas participantes neste concurso. Alia Rama do Xuncas Diversia, saudando a cámara. Do Coruña Comarca, Adriana Castiñeira de Castro, atleta coruñesa con un 68 de mellor marca persoal. Unha das... Bueno, a que acredita unha mellor marca xunto con Iria Solera. Aí vemos Sheila Varela do Ourense Atletismo, atleta local. Agora polo Riazor Coruña, Daniel Andrea Laya, un 62 de marca persoal, saudando a cámara. Lola Vigo González, do Coruña Comarca. Imos agora coa atleta coa mellor marca persoal e mellor marca tempada de todas as inscritas do Ourense Atletismo, Iria Solera Movilla. Contentísima de competiros aquí na súa casa. Mara García Lorenzo do Xuncas Diversia. E rematando Irene Méndez Seijo, que non está. Así que imos volver... Pasillo de longitude, Gael Simal. Imos coñecer en breves as integrantes da última semifinal feminina. Mentres vemos os resultados, aí temos Lara López, a única atleta con mellor marca persoal. E imos coñecer as participantes desta cuarta e última serie semifinal dos 60 metros lisos femininos. Rúa número 1, Valeria Zapata, do Club Atletismo Sada, 7,87, mellor marca persoal este ano. Rúa número 2, Uxía Vidal Márquez, do Feminino Celta. Rúa 3, Nerea Martínez Naveiro, do Club Atletismo Pino, 7,77 de mellor marca persoal no seu caso. Rúa 4, África Gómez Ramos, do Ourense Atletismo. Compañeira de filas pola rúa número 5, Vera Gómez Iglesias, 8,26 no seu caso, pero tamén mellor marca persoal esta mesma tempada. Rúa 6, Claudia Fraga Paz, do Riazor Coruña, xovencísima, con 8,06 como mellor marca. Rúa 7, do Ourense, Sofía Crego. Rúa 8, Sofía Paz Fernández, do Atlética Barbanza, 7,70. E atleta coa mellor marca desta cuarta e derradeira semifinal dos 60 metros lisos. Lembramos, califican as dúas mellores clasificadas de cada serie.
E os 8 mellores tempos. Mentres vemos o pasillo de longitude. Pero imos quedar as ordes do suiz de saída despois dese asubío. Saída válida con Sofía Paz e Uxía Vidal como atletas, perdón, Sofía Vidal e Nerea Martínez Naveiro. Vemos varias marcas persoais e da tempada nesta cuarta semifinal dos 60 metros lisos femininos. 7.80, 7.87, 7.74 para Sofía Paz.
Final B, 2.800 metros lisos. Por la rúa número 6, Enrique Cuña Fernández, do Marineda Atlético. Tamén pola mesma rúa 6, Iván Casas Fernández, do Club Atletismo Pino. Imos para a rúa número 5, a Xenafi Zorrilla Lamas, do Real Club Celta. Atleta con un 59.08 como mellor marca persoal. Imos pola rúa número 4, José Ángel Abraldes Lorenzo, da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Outro atleta con mellor marca persoal este ano, un 58.36. Rúa número 3, Ignacio del Boi Hernández, do Club Atletismo Sada. Un 55.08 como mellor marca persoal. Rúa número 2, Antón Gómez González, do Real Club Celta. Con brazalete negro. Pola rúa número 1, Hugo Zuluaga Lamazares, do Club Atletismo Sada. Ainda quedan uns 3 minutos para a saída desta final B. Esta primeira carreira dos 800 metros lisos. Na que estarán en xogo esas medallas do medio fondo galego neste campeonato Xunta de Galicia de atletismo. Obviamente hoxe non temos aquí o gran nome propio desta proba en Galicia, Adrián B. Montenegro, o viveirense, que sí que estará dentro de 7 días nesta instalación de Expo Ourense, nese meeting internacional cos mellores nomes do atletismo galego, do atletismo nacional e tamén do internacional, chegados dende Portugal e outros puntos da xeografía. Nunha proba que aspira a sentarse no calendario, a seguir crecendo, seguir melrando. E que servirá como prólogo dese Campeonato de España Absoluto de Valencia do fin de semana seguinte, do 27, 28 e 1 de marzo. 27, 28 de febreiro e 1 de marzo. Aí temos a saída dos 800 metros lisos, final B. Aí temos os atletas collendo a calle libre, con Hugo Zuluaga en primeira posición, tirando o grupo. Seguido de José Ángel Abraldes, de Antón Gómez e de Ignacio El Buey, ese grupo de cabeza de carreira, os atletas con mellores marcas.
Vemos a Pablo Fernández Manzano, 4.61, primeiro intento para o atleta do Celta e faltoulle moi pouco. Mentres vemos as palmas para Sergio Coello no pasillo de longitude. Primeiro clasificado con 7.23, o atleta da gimnástica, toque de campana nos 800, frenética agora mesmo a actividade nesta pista espourense. Vemos o salto de Sergio Coello por enriba dos 7.23, aínda que non parece moi contento o atleta da gimnástica. Mentres Ignacio del Buey logra o triunfo nesta final B, un 56.4, marca da tempada, perdón, ten un 55.08 e 7.43 para Sergio Coello, que se afianza así no primeiro posto do concurso de salto de longitude. Temos Lucas, esta finala con Lucas Antiso Vázquez do Lucas Caixa Rural pola rúa número 8, rúa número 6, perdón, acompañado de Bruno Salido Jove do Coruña Comarca. Imos coa rúa número 5, Iago Iglesias Turnes do Atletismo Noia, un 55.09 como mellor marca persoal. Rúa número 5, Daniel Díaz Alonso do Coruña Comarca, un 55.01 para o atleta coruñés. Rúa número 3, Javier Picos Galcerán do Marineda Atlético e un dos nomes propios da proba en Galicia, Elian Numa López, agora nas filas do Vicky Foods Athletics, un 46.83 como mellor marca. Rúa número 2, Anxo Lado López do Club Atletismo Narón, un 51.10.
pola rúa número 1, Alberto Pérez Outón do Real Club Celta Atletismo, un 50-73 este mesmo inverno, como mellor marca persoal de sempre. Saída válida desta finala dos 800 metros lisos masculinos. Unha nova final neste campeonato Xunta de Galicia de atletismo absoluto. Mentres escoitamos as palmas para Diego Míguez Fernández da gimnástica no pasillo de longitude. E collen a calle libre. Elian Numa e Ansolado Donarón en primeira posición, seguido de Alberto Pérez Outón. Pero está collendo un ritmo e unhas distancias a carreira. Cando estamos chegando ao paso polo 400, 45 segundos, 46, 47. Aí está. Por debaixo 53 segundos o paso polo 400. Continúa Ansolado en primeira posición nun 800 rapidísimo. Vemos a Javier Picos progresando xunto a Alberto Pérez Outón. Últimos 300 metros, Ansolado, Elian Numa que continúan na cabeza de carreira. E imos escoitar ese toque de badalada. Ansolado que continúa, un 24, un 25, un 26. E todo por decidir nas medallas, no triunfo. Ollo cambio de ritmo de Elian Numa, que marcha directo polo título de campeón galego absoluto, aínda que Ansolado continúa. Recta final, ábrete ata rúa número 3, Ansolado, Elian Numa, Ansolado, campeón galego absoluto. Ansolado, un 48-91, que marcón. Que marcón, acaba de rebaixar en máis de 2 segundos a súa mellor Que barbaridade acaba de facer Ansolado. A aperta con Elian Numa, espectacular. O final, os berros, a alegría. Aí temos a aperta destes dous atletas que acaban de regalar a todo o público presente en Expourense unha carreira sensacional. A alegría desbordada neste sábado de Entroido. Mentre salta Sergio Coello no pasillo de longitude. Salto nulo para o atleta da gimnástica. Imos coa final 2, final B, dos 800 metros lisos femininos. Pola rúa número 6, Ana Grande Mosquera, do Club Deportivo La Purísima. Rúa número 5, Iria de Los Ángeles Rodríguez, do feminino Celta.
Rúa número 4. Representando tamén ao Club Deportivo La Purísima, Lucía Outeiriño Alonso, 2.22 como mellor marca este mesmo ano. A rúa número 3 non presentado. E a rúa número 4, Clara Román Martí, do feminino Celta. Outro clásico do noso atletismo das ligas nacionais. Rúa número 2, Sabrina Victoria Martínez, do Riazor Coruña, 2.20.14 de mellor marca persoal. E pola rúa número 1, Coruña comarca, Lucía do Pico, 2.19 como mellor marca persoal para atleta do Coruña comarca. Aí vamos con Bruno Castro no salto de longitude. Salto nulo neste sexto e derradeiro intento. Atleta que vai en séptima posición. Aí vemos as marcas persoais. O dos 800 metros masculinos non ten ningún tipo de sentido, ose. Marca persoal para Ansolado, mellor marca da tempada para Elia Numa, marca persoal para Javier Picos, marca persoal para Iago Iglesias, marca persoal para Bruno Salido, marca persoal para Lucas Santiso. Que barbaridade. Que carreira tan extraordinaria que nos acaban de regalar estes atletas e que non acostumamos a ver neste tipo de campeonatos moitas veces onde a táctica está por enriba de todo. Salto válido para Diego Míguez, que se despide. Mentres imos, escoitamos a subido do Suiz de saída nesta final B dos 800 metros lisos femininos. Saída válida nesta final B. Salto de Unai Loureiro, do Riazor Coruña, salto bastante longo. O atleta que vai en terceira posición e que podería pelesar pola plata. Está a 7 centímetros, imos a ver. 7.18. Pois segunda posición para o atleta do Riazor Coruña neste último salto, adiantando a Raúl Cortizo. Mentres vemos 800, cabeza de carreira. Cabeza de carreira para Lucía do Pico e para Sabrina Victoria Martínez, as atletas coruñesas do Coruña comarca e do Riazor. Seguidas de Clara Román. Últimos 400 metros. Mentres no paseo de longitude chega o último intento para Sergio Coello. Aí vai o atleta da gimnástica na búsqueda. Salto nulo para despedirse.
Aí temos a panorámica da pista con Lucía do Pico en primeira posición. Un atleta de 15 anos solamente, comandando esta final B dos 800 metros lisos. Toque de badalada para todas elas. El Lucía do Pico que vai disparada a mellorar. Pois ten como mellor marca persoal 2:19:20. Estamos agora mesmo nos 2 minutos. Así que podería batir a súa mellor marca persoal. Últimos metros para atleta do Coruña, Gomarca, por favor, un fortísimo aplauso. Tamén dende as vosas casas para Lucía do Pico, 2:14, 2:15, 2:16. Aí está, 2:18, 2:16, bueno. Un segundo que lle acaba de meter de bocado a súa marca persoal nos 800. Sensacional. Vamos coñecer as participantes, as protagonistas, os nomes propios desta final dos 800 metros femininos. Final A. Pola rúa número 6,
Blanca Durán Gaspar, do Riazor Coruña, dorsal 219. E Sara Muñoz Fernández, do Lucus Caixa Rural. Rúa número 5, Maderas Barcia Lourenzo Acervo, Lidia Balseiro Rodríguez, saudando a cámara. Rúa número 4, Lucía Cando Gómez, do Lucus Caixa Rural. Rúa número 3, Jimena Outes Graíño, do Coruña Comarca. 2:16:51 esta mesma tempada como mellor marca persoal. Pola rúa número 2, unha histórica, incombustible, recoñecida, queridísima Eugenia Gil Soriano, a coruñesa da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, dando o salto dende os habituais 200-400 metros aos 800, está facendo esa reconversión ao medio fondo. E pola rúa número 1, Irma Beiguela Tizón, do Ourense Atletismo, 2:15:87 para atleta local como mellor marca persoal este mesmo ano. Saída válida desta finala dos 800 metros lisos femininos. Con Eugenia Gilsa collendo posicións. Tamén Jimena Outes. Atleta unha do ano 96, outra do ano 2009. Irma Beiguela tamén do 2009, xa collendo a calle libre. Ainda que comanda a coruñesa Eugenia Gil Soriano. Unha atleta sana, treintena, recién cumplida de pouco menos dun mes. E que vai camiño de conseguir un novo título galego absoluto. Unha nova distancia, desta vez nos 800 metros lisos, comandando a proba con moitísima autoridade Eugenia Gil. Chegamos aos 400 metros en un 0:3, case 0:4. Segunda posición Irma Veiga, Jimena Outes, Lucía Cando, Eugenia que vai ampliando a súa pantaxe metro a metro, curva a curva, tirando en solitario a velocista coruñesa. Imos escoitar o toque de badalada para atleta, tamén árbitro de fútbol. Un 42, un 43, un 44. Remando Eugenia Gil para chegar. 2:12:09 é o que ten como mellor marca persoal. Últimos 100 metros. Vai estar moi reñido. Imos ver. Pero aí a temos, entrando na recta principal. Fortísimo aplauso tamén dende as casas para Eugenia. Brazada de zancada longa. 2:11, 2:12, 51. Pois mira, 4 décimas da súa mellor marca persoal. O sexto non de moita satisfacción. Felicitando a Irma Beiguela e o resto de compañeras desta proba. Aí a vemos Eugenia, campeona galega dos 800 metros. Sensacional Eugenia unha vez máis. Irma Beiguela na segunda posición, tamén marca persoal, 2:14, tiña 2:15:87.
Co cal, pois queda constatado que unha vez máis nesta pista de Expourense é moi fácil voar, é moi fácil conseguir marcóns. Levámoslo vendo nos 10 anos que leva operativa, no, 10 anos non. Inaugurouse en decembro de 2018, se non me equivoco. Un ano e pico despois podemos disfrutar dese primeiro campeonato de España absoluto do 2020, uns días antes de que se iniciara o confinamento pola pandemia do coronavirus. Repetimos no 2022, repetimos no 2024. E bueno, este é o primeiro ano par no que non temos campeonato de España absoluto nesta pista.
Continúa o salto de altura. Imos coñecer os participantes nesta final 2 dos 60 metros lisos pola rúa número 1. Incombustible, Miguel Gómez do Real Club Celta Atletismo. Rúa número 2, Daniel Cariñena López do Club Atletismo Sada. Pola rúa número 3, Sebastián Bascoi Rentería do Coruña Comarca. Atleta do 2008. Rúa número 4, Pablo Ruiz Santos do Ribeira Atletismo. Rúa número 5, Polo Riazor Coruña, Lois García Vales, saudando co tenas mans. Rúa 6, Adrián Bernárdez Domínguez do Celta Atletismo tamén. Rúa número 7, Joel Esono Abeso Bono do Ourense Atletismo. Rúa 8, Javier Cancela do Club Atletismo Narón. Sobrio, o velocista xa en idade máster. Hai, atención a cifra, 26 anos de diferencia entre Miguel Gómez 27 anos de diferencia entre Miguel Gómez e Pablo Ruiz Santos. Final B dos 60 metros lisos. Quedamos as ordes dos suíces de saída. Saída válida con Miguel Gómez progresando pola rúa número 1. E o triunfo para Lois García Vales. 7-11 marca persoal, baixando en 3 centésimas. O 7-14 que acreditaba como mellor marca persoal de sempre. Parece que Sebastián Bascoi e Javier Cancela tiveron algún problema durante a carreira. Aí vemos a repetición.
Temos a Daniel Alaya do Riazor Coruña. Segundo intento sobre 1,61 m. No concurso de salto de altura. Máxima concentración para a atleta coruñesa. Ainda ten tempo para facer un novo intento. Imos coñecer e presenciar a Fórmula 1 da velocidade en Galicia. A final A dos 60 metros lisos masculinos. Imos para a liña de saída destes 60 metros lisos. Rúa número 1, Mateo Refojo do Atletismo Rías Baixas. Rúa número 2, Lois Corral Mosquera do Club Atletismo Narón. Houbo a baixa de Antón Ribeiro na rúa número 3, así que imos a rúa número 4 con Aarón Pérez Giraldo do Adas o Barco. Rúa número 5, Eloi Vázquez da Atlética Barbanza. Rúa 6, Adrián Pérez Souto do Capex, un dos favoritos. Rúa 7, Antón Cillero Seoane do Riazor Coruña. E rúa 8, Gael Simal do Club Atletismo Sada. Temos atletas como Aarón Pérez, que acaba de cumplir os 16 anos. Hai apenas 2 meses.
Aproveitamos estes momentos de espera antes da saída dos 60 metros lisos para comunicar o falecemento dunha figura senlleira do atletismo galego, o xornalista e historiador Emilio Navaza, un dos grandes nomes da literatura sobre o atletismo en Galicia durante moitísimas décadas. O pasado ano presentou o seu último libro, Vigo Capital Atlética, e falecido nos últimos días. Así que dende esta pista de Expo Ourense mandarlle unha forte aperta e condolencias a súa familia, amigos, achegados. E imos ir xa cara a saída dos 60 metros lisos masculinos. Aí todos listos. E imos baixar. E o triunfo, aparentemente, madre mía, atención porque temos récord galego. Aarón Pérez Giraldo, o atleta do 2009, 6,89. Aí temos os resultados. Aarón Pérez Giraldo, campeón galego con marca persoal e récord galego, 6,89. Segunda posición para Eloi Vázquez, 6,97. E a medalla de bronce tamén con marca persoal para Mateo Refojo, 6,99. Son as marcas extraordinarias. Atletas do 2009, 2008 e 2010. Os que encabezan hoxe estes postos de honra, este podio no campeonato galego absoluto. Constatando este novo tempo
no atletismo galego na velocidade galega que xa busca os herdeiros dos Mauro Triana, dos Javi Cancela, do Sergio Rodríguez, que tamén estará presente hoxe pola tarde. Aí temos pola rúa número 1 Paula Dios Miras do Ribeira Atletismo. Pola rúa número 2 Inés Jasper Rodríguez do Coruña Comarca. Rúa número 3 Vega Ledo Soto do Atletismo Feminino Celta. Rúa número 4 Valeria Zapata Esmorís do Club Atletismo Sada. Rúa número 5 Arancha Vázquez Quiroga do Ourense Atletismo. Rúa número 6 de novo a súa compañera de fila Sofía Crego Pérez. Rúa número 7 Noa Baliñas Álvarez do Atletismo Rías Baixas. E pechando esta final B pola rúa número 8 Noa Garrido Fernández do Atletismo Feminino Celta. Quedamos as ordes do xuiz de saída. Saída válida e o triunfo pola rúa número 4 Valeria Zapata Esmorís do Club Atletismo Sada. 7.74. No se lo cree Valeria. Acaba de baixar en 13 centésimas a súa mellor marca persoal. Atleta do 2008, categoría sub-20.
Imos rectificar ou repetir brevemente. Antes anunciábamos o récord galego de Aarón Pérez Giraldo. Obviamente un récord galego na categoría sub-18, 6,89, porque o récord galego absoluto é propiedade de Javier García, o noso queridísimo Chichu, o que lle mandamos tamén dende aquí unha aperta, aínda que agora estexa un pouco máis lonxe destas pistas de atletismo por motivos profesionais, pero que, como dicíamos, un novo tempo se abre paso na velocidade galega. O feito de ter 3 atletas das categoría nacidos nos anos 2008, 2009, 2010 encabezando este podio, estes resultados nos 60 metros lisos, di moito do que están a mudar as cousas no noso deporte en Galicia. Mentres vemos na altura a Iria Solera, primeira clasificada, gran favorita, primeiro intento sobre o metro 66 para atleta do Ourense Atletismo. Vemos os resultados tamén da salto nulo para Iria Solera, pero os resultados 60 metros lisos. Outra barbaridade, marcas persoais para Paola Dios, Vegaledo, perdón, Sofía Crego, Valeria Zapata. Rúa número, imos coñecer as participantes da final. Pola rúa número 1, Paula Dios Miras. Pola rúa número 2, Inés Jasper Rodríguez do Coruña Comarca. Rúa número 3, Vegaledo, Valeria González Vázquez, Nerea Martínez Naveiro, Sofía Paz Fernández. Rúa número 4, Cristina Garrido Cabello da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Rúa número 5, Paula Conde Carrelo do Lucus Caixa Rural. Rúa número 6, Nayeli Iglesias Chávez do Ourense Atletismo. Rúa número 7, Laura Ríos Velo do Club Atletismo Sada. Rúa número 8, Tania Peláez Ayer do Adas o Barco. Repetimos brevemente. Rúa número 1, Valeria González Vázquez do Atletismo Femenino Celta. E rúa número 2, Nerea Martínez Naveiro do Club Atletismo Pino. Pedimos disculpas por ese pequeno retraso a hora de presentar as participantes desta final a dos 60 metros lisos femeninos. Imos tamén coa presentación da lonxitud femenino. Nair Cortegoso Figueroa do Atletismo Femenino Celta. Pola Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Andrea Villaverde Puente. Leire Alonso Cajide do Femenino Celta tamén.
Outra excéltica, Lucía Sánchez Martínez, agora nas filas da Sociedade Gimnástica de Pontevedra. Vemos agora a Lía Loureiro Arrojo do Riazor Coruña, saudando a cámara. Moitísimas grazas, Lía. A gran favorita do Super Amara, a viguesa, Olaia Gisela Bercerril Álvarez. 6.33 este ano como mellor marca persoal para a pupila de Alberto Salgado. Vemos a Iva Diboún do Club Atletismo Narón. África Fernández de la Pradilla, Olivia Gutiérrez Palacios do Celta Atletismo, Daniel Andrea Laya do Riazor Coruña, combinando coa altura tamén, Antía Calvo Grela do Ourense Atletismo, 5.41 de mellor marca persoal, e Diao Diallo Chao do Ría Ferrol, como última participante. Imos xa para a saída dos 60 metros lisos. Saída válida nesta final dos 60 metros lisos femininos. Chegada moi asustada entre Paula Conde e Cristina Garrido. 7.65. Vento válido. É o único que podemos certificar agora mesmo. Vamos a ver o triunfo entre Paula Conde e Cristina Garrido. Eu diría que... Parece Paula Conde, Cristina Garrido, Sofía Paz. Pero imos esperar. Imos esperar a confirmación. Pero bueno, asustadísima esa chegada entre as tres xovencísimas atletas do Lucus, da gimnástica, da Atlética Barbanza. Sofía Paz Fernández, atleta do ano 2011. Tivemos que ir ás milésimas. Mentres vemos a Irene Solera no seu segundo intento sobre o 1,66 m. Paula Conde, vencedora, nova campeona galega absoluta dos 60 metros lisos. Lembramos que podedes seguir todos os resultados en tempo real na páxina web de atletismo.gal. O sea que, bueno, non é doado para nos ir contando o que está pasando en directo, os resultados, as premiacións, as presentacións.
Imos coñecer os participantes nesta primeira final dos 400 metros lisos masculinos. Pola rúa número 6, Víctor Comesaña Real, do Marineda Atlético, atleta do ano 94. Pola rúa número 5, do Riazor Coruña, Diego Real Dieguez, 52-14, mellor marca persoal. Rúa número 4, Club Atletismo Santiago, Álvaro Díaz Barreiro, atleta do 2004. Pola rúa número 3, Iván Casas Fernández, do Club Atletismo Pino, un atleta do ano 2008. Aí o temos saudando a cámara. Moitísima sorte para estes primeiros 4 atletas en liza. Esta final D dos 400 metros masculinos. Aí vemos encabezando a carreira Álvaro Díaz Barreiro, que se vai impoñer nesta final de chegada moi asustada con Víctor Comesaña. 51-82 para Álvaro Díaz. Pois mellor marca da tempada e a unha décima da marca persoal para o atleta do ano 2004.
Problemas do directo, queridos espectadores. Imos coñecer agora mesmo os participantes nesta final C dos 400 metros lisos. Salto nulo para Nair Cortegoso, que vai en cuarta posición. Pola rúa número 6 do Mariña Atlético, Martín Bazán Covelo. Rúa número 5, Atletismo Vila de Cangas, non presentado, Carlos López Mendoiña. Pola rúa número 4, representando o Club Atletismo Sada, acaba de botar a correr o da rúa número 4 e por iso non sae no plano. Aí temos a Carlos López Mendoiña, atleta do Vila de Cangas, 50-27 este ano como mellor marca persoal de sempre, ademais. A rúa número 4, volvendo de facer unha saída e un progresivo. Mentres vemos na cámara outro incombustible, outro habitual, Iago Núñez Lujilde do Lucus Caixa Rural Galega. Atleta que tamén defendeu as cores do Celta Atletismo. Volvendo a casa, agora xa na treintena. Non, ainda non, que os cumple en agosto. E pola rúa número 3, como dicíamos, Sergio Fernández Rafales do Club Atletismo Sada. Turno para Lía Loureiro no salto de longitude, atleta en sexta posición. Segundo intento para a deportista do Riazor Coruña. Saída válida para esta final C dos 400 metros lisos masculinos. Chegando aí a calle libre con Martín Bazán e Iago Núñez en primeiras posicións. Toque de badalada.
Iago Núñez entrando en primera posición. Uf. Vamos a tener que tirar de nuevo a foto finish entre Carlos López Menduiña e Iago Núñez Lugilde. Vemos aí a entrega de medallas do salto de longitude co título de campeón galego para Sergio Coello, recibindo a medalla do seu adestrador. Aí vamos a repetición do salto de Olivia González Gutiérrez.
Presentación de esta final B, 2.400 metros lisos masculino. Pola rúa número 6, Iago Martínez Folgar do Marineda Atlético. Rúa número 5, Pedro Poserregos do Club Atletismo Narón. Rúa número 4, nome de futbolista, Javier Galán do Marineda Atlético. E pola rúa número 3, o atleta local Iago Saco Vilacha do Ourense Atletismo. Escoitamos a saída destes. Escoitamos. Parece que saída en falso. Vamos a ver o salto de Olaya Becerril, líder da proba con 6.12. Terceiro intento para atleta do Superamara, pupila de Alberto Salgado. Pedindo palmas para Olaya Becerril.
Imos a empuxala. Salto nulo para Becerril. E imos xa coa saída dos 400. Agora sí, desta vai. Continúan os problemas coa pistola e a saída. Desta vai. Imos coa saída. Agora sí, saída válida. Y se acaba la canción. Cojonudo. Ah, temazo. Collendo a calle libre. O atleta Ourensán. Iago Saco liderando. Últimos metros para Iago Saco. Javier Galán que se abre a rúa número 2.
Perdón, para Iago Martínez, que se va a impoñer sobre a mesma liña de meta. Imos coñecer os participantes nesta última final dos 400 metros lisos. Pola rúa número 6, Lucas Vázquez Abuín, do Atlética Barbanza. Aí o temos, atleta do ano 2007. Pola rúa número 5, do Real Club Celta, Alberto Pérez Outón. Despois de competir nos 400 metros tamén. Rúa número 4, Daniel Salgueiro Uceira, do Coruña Comarca. Saudando a cámara. E pola rúa número 3 do Riazor Coruña, Iago López Molinelli. Xovencísimo tamén o atleta do ano 2006. Os outros dos do 2007, Alberto exercendo de veterán. Xa que é o único senior. Quedamos as ordes dos xuíces de saída. Novo fallo.
Salto válido de Leire Alonso Cajide, que va ahí en séptima posición. Esta va y final definitiva, 2.400 metros masculinos. Final A. López, Salgueiro, Pérez Autón e Vázquez Aboín. Disparo a correr rapidísima. Vamos a ver Lucas Vázquez Abuín, que va en cabeza de carrera, llegando a calle libre. Recuperan posición Yago López de Daniel Salgueiro. Retírase Daniel Salgueiro, todo por decidir entre Yago López y Lucas Vázquez. Lucas Vázquez, Atlética Barbanza en primera posición, último 100 metros, 35 segundos, 36, 37. Madre mía, qué final. Ahí os temos. Recta principal, todo el mundo aplaudiendo, todo el mundo animando. El Lucas Vázquez Abuín, que va a ser campeón galego, 48-56. Sensacional a carreira do atleta do Barbanza. Como corren os seus compañeiros para felicitalo, subíndose o perímetro exterior do anillo. Presentación da final de dos 400 metros lisos femeninos pola rúa número 6. Paula Torres Pardo, da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, atleta do ano 2008.
Seguimos. Rúa número 5, Adriana Castiñeira de Castro, do Coruña en Comarca, do 2009. Xovencísimas todas as atletas desta serie. Imos coa rúa número 4, Paula Vázquez Hermida, de La Mochila del Deporte, atleta do 2007. Pola rúa número 3, Irene Figueira Varela, do Ribeira Atletismo. E por último, rúa número 2, Alia Rama, do Xuncas Diversia. Chegada apretadísima con Adriana Castiñeira, Paula Torres en primera posición. Aí vemos o quinto intento de Andrea Villaverde. José o adestrador Alfonso Palomanes, lenda do atletismo galego.
E imos coñecer as participantes desta final C. Pola rúa, número 6. Atletismo feminino celta, Daniela Castro Novoa. Medallista o pasado verán no Campeonato de España Sub-23 nas remudas 4%, coas súas compañeiras. Rúa número 5 para Iria Barreiro Matos, da Agrupación Deportiva Fogar. Rúa número 4, Rebeca Prieto Cándida, do Riazor Coruña, atleta de 15 anos. Rúa número 3, atletismo feminino celta para Salomé Parente, tamén do 2009. Rúa número 2, Sara Martínez Campos, do Ría Ferrol Concepción Arenal. Ai. E rúa 1, María Ulla Cuñago. Mentres vemos, desgraciadamente, Olivia Gutiérrez parece que sufriu unha lesión de relevancia no salto de longitude. Mentres agardamos que cheguen os servizos médicos. Un fortísimo aplauso de toda a grada. Na verdade, a pupila de David Gómez co seu adestrador, unha mágoa, estaba facendo un moi bo concurso. $5.92 para Olivia Gutiérrez, récord galego, segunda posición para atleta do Celta, que desgraciadamente pois marcha mancada. Mentres vemos a saída desta final C dos 400 metros lisos femininos, ante penúltima serie desta xornada matinal do Campeonato Xunta de Galicia de Atletismo Absoluto. Os aquí, sábado de Entroido, sábado de San Valentín, sábado 14 de febreiro en Expo Ourense. Chegamos a calle libre con Iria Barreiro en primeira posición, seguida de Daniela Castro, Rebeca Prieto, Salomé Parente, Sara Martínez y María Ulla. Pero Iria Barreiro quen comanda con autoridade esta proba. Temos Iria Barreiro entrando na recta principal, seguido de Rebeca Prieto e Daniela Castro Novoa. De verdade, que mágoa co concurso que estaba facendo Olivia Gutiérrez, atleta do Celta, do feminino Celta. 5.92 neste quinto intento para a pupila de David Gómez, récord galego da súa categoría, pero que na caída pois sufriu un mal apoio, un golpe bastante feo. Está sendo atendida nestes momentos polos servizos médicos presentes nesta instalación, xunto a Olaya Becerril, xunto o seu adestrador David Gómez. Repetimos que o gallague non sexa nada, que se pode recuperar máis pronto que tarde. Parece dende aquí unha escorredura no nocello, pero bueno, en calquera caso é precipitado falar sen saber. Mentres vemos as atletas participantes nesta terceira serie, final B dos 400 metros femininos, así imos coñecer en breves. Mentre seguimos co pasillo de longitude. Leire Alonso Cajide, do feminino Celta, nulo, moi xusto, pero nulo. Sétima posición finalmente para atleta céltica neste último intento.
Imos coñecer as Rúa número 6, final B, 2.400 metros lisos femeninos. Carolina Martínez Huerga, do Ourense Atletismo. Atleta do ano 98. Seguida pola rúa número 5, Sociedad Gimnástica de Pontevedra. Carmen Paz Santamaría, 59.29 como mellor marca persoal este mesmo ano. Compañeira de filas, muchacha valerosa, rúa número 4, Lucía Sánchez del Valle. La gimnástica tamén, 59.08 como mellor marca persoal. Rúa número 3, a outra das Castro Novoa, Claudia Castro, 59.63 para a velocista céltica. Representante da Atlética Barbanza, Lorena Saborido, un 01.60 de mellor marca persoal. E por último, María Mesías Vázquez, do Riazor Coruña, veterana atleta, 30 anos de diferencia coa calle contigua. E 33 con Carmen Paz, a máis nova desta serie, que vai pola rúa número 5. Imos quedarse ás ordes. Vemos aí o plano. E quedamos pendentes dos xuíces de saída. Carreira rapidísima no paso polo 200, comandada polas Castro, Lucía Sánchez, Carmen Paz e Carolina Martínez. E recta principal con todo por decidir. Ollo que pode haber o cambio de Claudia Castro. Claudia Castro polo exterior, pola rúa número 3, que se va a impoñer nesta final B. E as palmas. E o derradeiro salto de Olalla Becerril, campeona galega xa, 6.18. Vamos, Olalla. Non asustou moi ben na táboa, pero o salto longo de novo para a viguesa, para a pupila de Alberto Salgado. Campeona galega con 6.18 de mellor marca persoal, como mellor marca hoxe, perdón. E aí vemos a Claudia Castro parabenizando as súas compañeiras. Aí temos as imaxes, o cariño a Olivia das súas compañeiras de clube, de competición, despois dun récord galego que deixou secuelas. Bueno, polo menos marcha cun sorriso e bromeando. Moitísimo ánimo para ela, para o seu adestrador. E imos coa última proba, a derradeira desta xornada matinal de sábado, con varios nomes propios do atletismo galego, que seguro que coñecen ben.
todo listo xa para esta final A dos 400 metros lisos femeninos. Pola rúa número 6, Ana Iglesias Amado, do Unicaja Jaén. 56.92 como mellor marca persoal para atleta e influencer tamén coruñesa, de Arteixo concretamente. Rúa número 5, agora nas filas do Ría Ferrol Concepción Arenal, Inés Oitabén Pascual, medallista nacional, acostumadas aos podios galegos absolutos. Rúa número 4, Aroa Muñoz Alonso, do Ourense Atletismo. Tamén na categoría senior esta atleta do ano 97. Rúa número 3, agora nas filas da Sociedade Gimnástica de Pontevedra, Lara López Fernández. Atleta prolífica tamén noutros deportes. Rúa número 2, Alba Pena Soto, do Ría Ferrol Concepción Arenal. E pola rúa número 1, María Ourens, do Club Atletismo Sada, da categoría sub-23. Toda atención nas rúas 4, 5 e 6, especialmente polo exterior. Inés Oitabén e Ana Iglesias progresando, chegando moi destacadas a calle libre. A coruñesa Inés Oitabén, escoitando o toque de Badalada en primeira posición, 26 segundos. Vamos Inés, vamos Ana. Continúa progresando, ritmo fortísimo de Inés Oitabén, a pupila de Margot, que vai ser campeona galega absoluta. Intratable a coruñesa do Ría Ferrol, recta principal, fortísimo aplauso para Inés. Segunda posición, tempo 55.06, prácticamente igualando a súa mellor marca persoal. Segunda posición para Ana Iglesias e terceira Aroa Muñoz.
Aí vemos a Inés hoy tamén recibindo o cariño e o recoñecemento da antigua compañeira de estramento Ana Pajarrón, de Jorge Moro, o ser reconvertido en lanzador de todos os seus. Marcas persoais para Aroa Muñoz e Alba Pena. E con isto despedimos a conexión e o streaming desta xornada matinal do Campeonato Xunta de Galicia de Atletismo Absoluto. Vémonos en 2 horas. Bo proveito.